Rafa, que después se ha fundido. Buenas tardes a todas, a todos compañeros, compañeras, amigos, amigas, por acudir a este acto. Disculpad por usar papel porque la memoria no me da para tanto. Nos no vimos aquí a festejar nada, vimos a recordar, a lembrar. El día 17 de agosto de 1936, día de Galiza Marte, día que en la caída fusilaron a un inocente, Alexandre Bóveda, cuya causa era amar a Galiza y amor por su patria. Pero también recordar muchas otras personas que fueron pasadas, torturadas y fusiladas por la injusta causa de pensar diferente, de ser progresistas ou traballares ou traballadores e traballadoras que defendeu os seus intereses de clase. Entre todos e todas os máis perto de nós, o alcalde Fernando e a Pimpana de Fisterra, os 8 traballadores de Cee, Norberto Retamán Casal, José Lago Fernández, Teófilo Mejuto Leis, Perfecto Trasmonte, Costa, Jesús Chouce Figueiras, Florentino Canosa Barreiro, Manuel García Castiñeira e Domingo López Domínguez, sendo calumniados polo director de Carburo, señor Garrone, polo crego de Cee, o Taulino, e polas minias da Telefónica, que despois daré un dato máis que non se sabía. En Corcullón fusilaron a Pepe Miñóns, deputado nas Cortes da República o día 2 de decembro de 1936, un home progresista e humanista que boido fuxir en un quixo, matarlo para roubarlle os seus bens e arruinar a súa familia tamén. Masacraron a milleiros e milleiros de persoas, de homes e mulleres en todo o Estado. Unha especial mención a quen adicamos este día, Mercedes Romero Abella, maestra nacional nada en C por circunstancias especiales, xa que seu pai foi secretario de xulgado de Cee unha temporada, pero vivío en Corcullón a maioría do seu tempo, donde era súa nai e o seu pai, Manuel Romero Castro, foi alcalde dúas veces, unha antes da República e unha na propia República. Eu coñecín a parte da súa familia. Aquí está Lola, que é unha neta dunha irmã de Mercedes, e eu falei moito con súa abuela Manuelita, que me contou moitas cosas, e con Rosario de Santiago. A Mercedes tamén tiña dous fillos, unha filla e un fillo. Eu conocí a Enrique, que parece ser que xa non está entre nós, no ano 77. Bueno, a Mercedes torturaron, pasearon-na e asesinaron-na por ser progresista e levaron lápiz na escuela, símbolo de cultura. E sei quenes o fixeron. Foron os falanxistas de Corcullón da miña vida e algún falanxista de Cee. Eso está asegurado. E as sinvergüenzas das niñas da Telefónica, que foron as que pasaron, en vez de agradar o secreto da conferencia que tuvo ela para sacarlo a partir do nacimento, foron se chivar os falanxistas. As niñas da Telefónica, que estaba aí a Telefónica, aí, ainda recordo a Telefónica aí. Fixeron-no despois de que fusilaran o seu home, Francisco Mazariegos, de fusilar o seu nome, Francisco Mazariegos, cando fusilaron o gobernador civil da Coruña, a Pérez Carballo, e logo pasearon tamén a súa muller, Xoana Capdevila, que era amiga de Mercedes Romero. Triunfou a barbarie do sen sentido, do odio e da sen razón, co buisto e prace de institucións como a Igrexa Católica Apostólica e Romana, así como sectores sociais de poder económico como Barrié de la Maza, que foi o que lle roubou os bens a Pepe Miñón. A transición política de 1978
foi unha falacia, unha mentira, unha trampa, un engano, que xente de boa fé pensou que era real. A Constitución de decembro dese ano 78 veu a prostituir a democracia, porque a barbarie seguiu campando a súas anchas sen castigo, nin restitución, nin reconocimento, nin reparación. En 1977 aprobaron unha lei de amnistía que perdoaba a todos eles e a todas elas, pero a mesma besta seguiu disfrazada gobernando, pasando páxina das atrocidades cometidas polos golpistas e os seus cómplices, dirixindo a política nos posteriores 30 anos tapados demócratas persoeiros siniestros da ditadura criminal. O feixismo sigue medrando porque non se ensinou nas escolas, nin nos institutos, nin nas universidades a historia real da ditadura. Nin as súas consecuencias. Hai poucos días, nun congreso celebrado no Brasil, dos países latinoamericanos por onde discurre o río Amazonas, o presidente de Colombia, Gustavo Petro, dixo: "La vida se defiende con razones, pero en circunstancias especiales se defiende con las armas. O povo que non ten memoria está destinado a repetir parte da sangrenta súa historia. Viva os mártires, avance o fascismo."